talla grande de Bachao, 20 de julio de 2012. Reunido jurado cualificador das novelas participantes na 8ª edición do premio Biblos Pazos de Galiza de novela para menores de 25 anos, constituído por Iria Morgá de Valcárcel, Tucho Calvo e María Xosé Queizán, que actúa como secretaria, acorda por unanimidade declarar deserta a presente edición do premio e lamentar a baixísima participación registrada nesta convocatoria, cando vivimos tempos en que a cultura e a imaginación son máis necesarias que nunca. O xurado e a organización do premio asumen que, malía concluir xa a súa 8ª edición, quizáis non se acertou na comunicación das fases á mocidade, e fan un chamamento á colaboración de cantas persoas poidan estar en contacto coa xuventude para acadar unha maior participación nos vindeiros anos. Esta, desde logo, é unha petición que asumo porque este premio, esta participación coa xuventude pareceme tremendamente interesante e é mágoa que non se poda levar ao termo. Así que animadevos e animade a xente que moza que coñezades para que se presenten a este premio. Moitas gracias. Bueno, é evidente que non é para Biblos nin para a Casa Grande do Bachao unha boa noticia ter que declarar deserto o premio, pero é evidente tamén que, dado como funcionaron as edicións anteriores e o respaldo que atoparon na crítica as novelas que se publicaron, pois vémonos forzados a manter ese nivel. En calquera caso, como isto era previsible que nos deixase a todos un pouco serios e con cara de outra máis, eu quería falar un minuto da miña experiencia deste ano, que sabedes que, bueno, como era autor dun libro sobre Paz Andrade, tiven que falar moitas veces da súa figura ao longo destes últimos meses. E un, cando fala desa xeración, fala de Paz Andrade, ve que é unha xeración, o seu caso en concreto, o dunha persoa que pasou por dúas guerras e que viviu ademais de refilón e con consecuencias pois dúas guerras europeas. Afortunadamente, a inmensa maioría, a gran maioría dos que estamos hoxe aquí, non vivimos ninguna guerra, nin a vivimos aquí, nin a vivimos en Europa, e penso que estamos nunha situación incomparablemente mellor que todas esas xeracións que nos precederon, e que, si eles souberon loitar e sacar adiante o país e a nosa cultura, loitando pois contra a censura, contra o medo á morte, contra tantas cousas, pois penso que nós non estamos nunha situación de rendirnos nin remotamente, así que penso que compre avanzar. Dende logo, Biblos está nesa idea. O amigo Goyanes parece incombustible, e lonxe de plegar as, parece que quere desplegalas ao máximo, así que intentaremos corrixir, aínda que levamos 8 anos intentando que este premio se coñeza polos rapaces, intentar corrixir ese aspecto e mellorar a comunicación, porque estou seguro de que talento non falta en Galicia, como se demostrou neste premio en edicións anteriores, e que hai moitos rapaces que poden dar momentos extraordinarios a nosa literatura no futuro. Así que, bueno, contamos coa vosa colaboración para ese esforzo de chegar aos rapaces,
O problema destos premios para xente moi nova, igual que para a venta dos TVOs, é que os rapaces cambian dun ano para outro. Entón, aínda que os houvesen, os que o ano pasado eran novos, o ano seguinte xa tes que contárllelo a outra xente diferente. Agardamos contar coa vosa colaboración para que a noticia deste premio chegue a todos eses rapaces que poidan aspirar a ganar un premio que, porque o gañaron antes, merece ter un futuro esplendoroso. Moitas grazas, cedo a palabra ao inseparable Javier Goyanes, que é, como sabedes, o puntal alto deste dúo. Bueno, pois nada. Primeiro, isto non ten nada que ver ca austeridade. A Peneira dos Sonos está aquí. Eu creo que a señora Merkel, por bachao ni por mandaio, pasou un que vos saio. Pero bueno, o certo que unha mágoa. Pero bueno, tamén ten outra lectura, estaba pensando agora, porque tamén pon en valor, temos algún premiado por aí, os premiados dos anos pasados, e tamén demostra que este premio non é unha rifa que o demos así porque o damos. É un premio que vexo ali Alberto, por exemplo, que hai que traballar moito, ¿verdad? Ben, polo demais, tamén unha mágoa porque non me gustaría que fora unha crise de creatividade tamén, porque, digamos, crise xa temos moitas, e desta falábamos antes. Eu creo que se saímos, saímos mirando pa diante, non mirando pa atrás. E se saímos é creando cousas e facendo cousas. Por tanto, no que cada un de nós podamos axudar a que se cree e non que se destruya, eu creo que podemos ir bastante mellor pa diante. Pero vamos, hoxe festa, e se ven a Peneira dos Sonos, este ano non vai ter dono nin dona, vale? Rayas do Silencio, que esta, digamos, a sobremesa dos premios que damos sempre neste día, este si vai ter dono este ano, vale? Ademais un dono que está nese punto de cultura de máis pegada a terra, se quere, vale? Os que sodes da helada zona de Lugo, seguro que hai algún, ou da zona de Tarrachá, ou de Guitiriz, ou por aí, se os digo o nome da asociación, seguro que xa asociades enseguida, que é Xermolos, vale? Os que non xa desde ali. Os que non xa desde ali, se os falo da Biblioteca de Guitiriz, da Casa das Artes, da Casa das Palabras, dos premios de pintura ou de escultura de Guitiriz, que dos da Fundación Manuel María de Tarrachá, e das cheas que nos agarramos todos no Festival de Pardiñas, tamén, porque non. Seguro que sabedes que falamos de Alfonso Blanco Torrado, o que anda por aí sentado, e que se fai o favor, me gustaría que se levantara un momentinho para entregarle. Que este é un premio que o premiado nunca sabe que vai recibir, por tanto vai falar pouco, pero tedes que perdoar. Bueno, precisamente a Asociación Xermolos é unha asociación juvenil, por iso estamos agora mesmo, quedaron os colegas pegando cartéis por aquí polas terras de Santiago. Tamén temos un certame de literatura máis ben infantil, pero tamén da mocedade, bacharelato, etc. É difícil neste tempo pois seguir espallando a cultura, pero é posible. Eu quero un pouco dedicar este agasallo a todos os colectivos e asociacións de base, asociacións culturais. Está vendo agora unha exposición do Consello da Cultura Galega sobre esta fartura de creatividade ao longo de tantas décadas no noso país. Biblos, nos recibimos tamén este boletín e sabemos un pouco das vosas andanzas, pois va deste seguir tendo ronseis e horizontes pa diante, porque pasamos xa moitos séculos oscuros, pero sempre hai unha alba de gloria, hai unha alborada, e non é pa desanimar, sinda que este ano pois houvese así este bache na creatividade. E xa digo, e ofrezco yo
a todos os colectivos e asociacións culturais do país. Moitas gracias.